Bos días a todas e a todos. Antes de iniciar o pleno ordinario de 26 de outubro de 18, temos unha solicitude de intervención. Vai a intervir a señora Carmen Varela Rodríguez, que solicita intervir ante o pleno da Deputación de Pontevedra para trasladarlle a todos os deputados e deputadas representantes da cidadanía desta provincia o debate da iniciativa proposición en relación á prevención e atención a doentes de endometriose que foi presentado no mes de agosto. Por lo tanto, para explicar a situación que padecen as persoas que sufren endometriose, vai a intervir doña Carmen Varela Rodríguez, quen ten a palabra por 5 minutos. Señoras e señores deputados, probablemente poucas veces teñan escoitado a palabra endometriose, oiríana sempre en boca de algunha muller diagnosticada, de persoal sanitario, pero nunca verían un cartel no seu centro de saúde, unha campaña de concienciación do Sergas ou do Ministerio de Sanidade. Por responsabilidade, coas que veñen detrás de nós, esas que hoxe están nas aulas do Sánchez Cantón, do García Barros na Estrada, do Xoán Carballeira en Bueu ou do Santa Irene de Vigo, as mulleres de Querendo temos a obriga de investir parte do noso tempo en lanzar un SOS para que se coñezan os síntomas desta doenza silenciada, pero non silenciosa. A descripción da doenza xa se contempla na moción. Só vou engadir uns datos que se cadra resultan fríos, pero que, teñan por seguro, sustancian as infinitas horas de dor que sumamos entre todas. Unha de cada 10 mulleres en idade fértil ten endometriose. Máis de 27.000 mulleres da provincia de Pontevedra e delas o 15% teñen formas severas, eses malditos grados 4. O que quere decir que hai 4.000 pontevedresas cos grados 4 de endometriose. Infértiles unhas, outras co intestino reseccionado, outras sen un ril, moitas coa vida seriamente danada pola dor cronificada por non ser atendidas en tempo e forma. A inmensa maioría viron como nalgún momento non se facía caso á súa dor. Viron que non se reflectía o que elas contaban na historia clínica e que cando finalmente conseguían o diagnóstico, saiban que o tempo medio do diagnóstico é de 8 anos, esa historia clínica pasaba por riba dos síntomas que elas relataran e que as consideraban pacientes asintomáticas. Desmaiarse coa dor da regra, non poder ir traballar ou estudar, ter dor nas relacións, o defecar ou oriñar, nada tende a sintomático. As mulleres seguimos a ter dificultades para ser escoitadas nas consultas. As mulleres fánsenos menos probas médicas e recétansenos moitos máis psicofármacos. O eu, si te creo, hai que leválo tamén ao ámbito sanitario. En 2013, o Ministerio de Sanidade aprobou unha guía de atención a mulleres con endometriose e nos pensamos agora vai empezar a solucionarse a cousa. Pero en 2015, como víamos que non se facía nada, subimos coa guía impresa e levámola aos Sergas, por se o problema fose que non lla enviaran desde Madrid. Hoxe nos Sergas a guía coñécese, pero segue sen aplicarse. En Galicia non hai ningunha unidade multidisciplinar de endometriose. Unha doenza que pode afectar a calquera parte do corpo non ten no século XXI unidades multidisciplinares. É moi difícil de entender. En toda a provincia de Pontevedra, só Vigo ten unha consulta específica de endometriose que botou a andar no Xeral CIES no ano 2011. Como ilusas, pensábamos nós, pois aproveitarán esa experiencia e convertirán agora nunha unidade multidisciplinar. Sen embargo, unhas declaracións do Dr. Carlos López Ramón y Cajal, hai uns poucos meses, caeron como un xerro de auga fría entre nós. O xefe do Servicio de Xinecoloxía do Álvaro Cunqueiro lamentaba os impedimentos para conseguir esa unidade multidisciplinar. Vigo debería ter non só unha unidade multidisciplinar de endometriose, senón debería ser a unidade de referencia para todo Galicia, mentras non se consiga poñela noutras cidades.
En paralelo, nada se ten feito por formar os médicos de primaria para poder acompañar nunha doenza que é crónica e que vai precisar constante axuda. Na Facultade de Medicina de Santiago de Compostela séguese transmitindo ciencias en evidencia e dice que hai que recomendar o embarazo como alternativa terapéutica e usan a expresión alternativa terapéutica, sabendo, como sabemos, que só encadear un embarazo tras outro leva a controlar a endometriose, empezando na adolescencia e rematando na menopausia. Así seguimos nos agardando 8 anos de media para conseguir un diagnóstico e poder empezar un tratamento que é importante. Nada máis presentar a moción a todos os grupos desta deputación, recibimos unha chamada. A deputación de Pontevedra imprimiría 25.000 dípticos como este para repartir nos centros de educativos. Os primeiros chegaron esta mesma semana a Silleda e a Cangas e pronto andarán por todos os institutos de Pontevedra. Estes 25.000 dípticos, xunto con outros 25.000 que a Deputación de Coruña tamén imprimiu, van a ser o maior esforzo en divulgación que se ten feito en Galicia nunca. E máis, vou engadir, que se ten feito, que ninguna institución española ten feito nunca. Por eso non podemos nada máis que dar as gracias á Diputación de Pontevedra polo que xa fixo neste momento. E imaginen que grado de invisibilización temos para que 25.000 dípticos sexan o esforzo máis grande nunca feito. Agora, permítanos xa que as nosas últimas palabras sexan para as nenas e as mozas que enchen as escolas e os institutos da provincia de Pontevedra. As mulleres que hoxe estamos diagnosticadas non vos imos deixar soas como estivemos nós. En nome de todas as doentes de endometriose, moitas grazas por traer este pleno esta moción e agardamos un apoio unánime como fixo anteriormente a Deputación de Ourense e como parece ser que o vai facer hoxe a da Coruña. Grazas. Moitísimas gracias, dona Carmen Varela Rodríguez, como moi ben ten vostede dito, e temos presentado os grupos, o Bloque Nacionalista Galego e o Partido Socialista de Galicia, unha moción. Eu teño a seguridade de que vai a ser aprobada por unanimidade, pero, ademais, eu lles quero agradecer como dirixente política, sobre todo como muller, que creen a igualdade, o enorme traballo e esforzo que están vostedes facendo para que unha enfermedade propia das mulleres, como tantas outras, que por eso son tratadas con menos mimo e respeto, con menos recursos na sanidade, pois poida ter visibilidade social. Son vostedes unhas persoas dignas de ser aplaudidas por o conxunto da sociedade, así que no nome de esta corporación eu lles dou as gracias pola súa valentía e por non rendirse, porque estou segura que máis pronto que tarde tense que resolver esta situación, e máis debería ser de forma inmediata, así que de verdade que moitas gracias. E debatiremos a moción que o que plantexa é o que vostedes nos teden feito chegar os grupos que a propoñemos. Moitas gracias. Ben, pois rematado a intervención de dona Carmen Varela Rodríguez, comenzamos xa coa orden do día. No punto número 1, aprobación dos borradores das actas de anteriores sesións extraordinarias do 14 de setembro e ordinaria de 28 de setembro de 2018. Alguna observación? Entendo que aprobamos por unanimidade. Pasamos á parte resolutiva, no punto 2, aprobación da prórroga do Acordo Marco de Conservación de Firmes na Rede Viaria da Deputación de Pontevedra. Alguna observación? Pois se non hai, a someto a votación. Votos a favor desta aprobación? Votos en contra? Abstencións? Queda aprobado por 14 votos a favor. Estou contando. O PP están 11, 12. 14 a favor e 12 abstencións. No punto 3º da orden do día,
aprobación da redistribución do financiamento do contrato para a prestación do Servicio de Conservación Ordinaria da Rede Viaria da Deputación de Pontevedra. Alguna intervención ou observación? Señor Moldes. Moitas gracias, señora presidenta. Moi bons días a todos. Nos neste punto pois vamos a votar en contra, como xa fixemos no seu día, pero, sobre todo, queríamos facer unha pequena intervención para recalcar e, ao final, o tempo nos ven a dar a razón cando nos decíamos que o planteamento non era adecuado e prova delo é o que vamos a facer hoxe aquí. Aquí traemos hoxe pois, esa redistribución que nadie pode entender como a estas alturas e coas necesidades que hai na provincia pois que haya partidas pois que, en este caso, non se utilicen con toda a necesidade e demanda que existe para pavimentar distintas estradas e distintas vías en todos os concellos da toda a provincia. Nos, en este caso, yo propoñemos moi fácil, seguramente se vostedes falaran un pouco máis con todos os alcaldes, seguramente non tendríamos este problema, seguramente non falaríamos de 2022 incluso para facer pavimentos e seguramente xa no propio 2019 podríamos facer asfaltados, pavimentación e demais. Logo, eu creo que esta redistribución ven a demostrar e ven a darnos a razón cando nos votábamos en contra que o modelo que vostedes utilizaban non era o adecuado e, ao final, pois neste pleno se ven a demostrar con esta redistribución do que vostedes fixeron e, polo que se ve, non fixeron tan ben. Bos días a todos e a todas. Como evidentemente a intervención, eu pensaba non intervir porque se trata dun mero trámite administrativo, pero ante a intervención do portavoz do Partido Popular convinte intervir para aclarar e manifestar e evidenciar que o seu portavoz do Partido Popular non se entera de nada, non se entera absolutamente nada. Acaba de falar de que hai que aproveitar este contrato para facer pavimentos e asfaltaos e resulta que o contrato que fai pavimentos e asfaltaos é o punto anterior no cal vostedes acaban de ester. O sea, a estas alturas, o portavoz do Partido Popular non entende a diferenciación entre o acordo marco de conservación de firmes, que é o punto 2 desta orde do día, e o contrato de servizo de conservación ordinaria, que é este punto 3. O sea, ten que, é importante que o portavoz do Partido Popular entenda estes dous conceptos. De verdade que o digo sen acritude, vamos, é importante que diferencie as dúas cuestións. O acordo de conservación de firmes, que era o punto anterior, é no que se fan pavimentados e asfaltados puntuais, pavimentados e asfaltados puntuais, e é un acordo marco que se adxudicou o 15 de maio con un ano de contrato prorrogable por 3 anos máis, e por iso se trouxo a prórroga no punto anterior. E o que estamos a debatir agora é o contrato de servizo de conservación ordinaria, que é un contrato, polo seu importe e polo seu dimensión, que evidentemente, ainda que nos consignamos no orzamento todo o que contemplaba para este exercicio, evidente que polo súa tramitación foi adxudicado o 6 de agosto. O 6 de agosto. E evidentemente, desde o 6 de agosto que foi adxudicado o contrato de conservación de servizo de conservación ordinaria, pois non dá tempo a executar todo o que está presupuestado para un ano enteiro. Entón, do que se trata aquí, simplemente, é que ese dinheiro da primeiro semestre se pase para o segundo semestre do ano 2022. É dicir, un reaxuste de anualidades. Pero que me evidencia, dende logo, é que non se entera absolutamente de nada. No contrato de servizo de conservación ordinaria faise sinalización, fanse obras pequenas, fanse gavias, pero non, dende logo, non se fai pavimentados asfaltados, que ese é o contrato anterior e que espero que lle teña aclarado, a pesar de que xa vivo aquí a pleno varias veces, tanto a aprobación inicial como a definitiva, e se ten debatido, e a estas alturas vostede ainda non se entera. Moitas gracias. Señor Uxío, está moi ben que nos diga que non nos enteramos. Está moi ben. Eso non soluciona nada. Aquí o que ao mellor non se entere vostede. Ao mellor, en vez de facer tantos viaxes internacionais, tiña que visitar algunha corredoira, algún camiño, algún concello pequeno. E ao mellor, lle iría mellor as cousas. O que si nos enteramos todos é que vostedes fixeron o maior contrato de privatización da historia desta casa.
Pero fixérono solo cunha cousa, despois de ter o parque de maquinaria parado, destruído e sin utilizar. Logo, mire, por moitas voltas que nos dé, no expediente están claros os números. Estamos falando incluso de lotes para 2022. Mire, se vostedes escoitaran os alcaldes, e por moitas voltas que lle dé, por moito que nos digan que non nos enteramos, moi ben, nos parece moi ben, o respetamos, é a súa opinión, tranquilo, non vamos a levar ao xuzgado, non pasa nada, nos pode criticar, non hai problema. Intentamos ser demócratas, pero mire, o que nos lle decimos é, como nós non nos enteramos, siquer un día, nos vimos aquí, nos ofrecemos voluntariamente, lo levamos no noso vehículo e damos unha volta por todos os viais da provincia. E xa miraremos despois que non se entera, igual o que non se entera é vostede. E despois, claro, cando veñen aquí os veciños a decirlle que teñen as vías sin mantemento, as vías sin asfaltado, problemas con as correntías, logo, despois aí o problema é que o mellor o que non se entera é vostede. Eu non lle vou decir que non se entera. Non lle vou decir. Simplemente, o único que lle vou decir é que reflexione un pouco, porque ao final vostedes que eran os abandeirados dos servicios públicos, que resulta que o PP era o que privatizaba o que destruía a institución, resulta que cando vostedes teñen oportunidade, cando vostedes chegan, son os que fan o maior contrato de privatización desta casa. Pero cando isto se podía facer tranquilamente moitas destas obras, cun parque de maquinaria propio. Logo, vostedes que viñan aquí a presumir de facer uso do público, de promocionar o público, o primeiro que fixeron foi cargarse o público, cargarse un parque de maquinaria, non utilizar os operarios desta casa para facer o mellor contrato de privatización. Eso é así. Tamén podrá decir que non nos enteramos, pero eso é así. Logo, as actas, os expedientes, por moito que a nós nos insulten, nos pode cambiar. As cifras están aí. Tenga palabras. Señora Ángel, pasan os anos e vostede sigue coa mesma preocupación, o parque de maquinaria. Esa é a súa única preocupación. Non lle preocupa se hai un mellor servicio, se hai a mellor calidade no servicio, se as demandas dos veciños e dos concellos están mellor atendidas e se hai un funcionamento máis eficiente. Eso non lle preocupa. Lle preocupa o parque de maquinaria. O parque de maquinaria. E o mesmo discurso que é totalmente absurdo, como vostede xa o sabe, non? E respecto a ese discurso podemita de que están, son os abandeirados vostedes en contra das privatizacións e abandeirados do público, non sei se isto encaixa no perfil de Pablo Casado ou no perfil de grandes ilustres membros do Partido Popular como que onte entrou na cadea. Non sei se este é o perfil de defender o público e estar en contra das privatizacións e demais. O que xa quero decir é que aquí non só que nos preocupa é que haxa unha maior eficiencia do diñeiro público. E creemos que con este servicio, con este contrato de servicio de conservación ordinaria, témolo feito e só hai que ver no proceso de contratación que pasou de 4 millóns de euros que se licitaron a 3 millóns de euros, aforrando moitísimo máis diñeiro que todos os contratos privados que vostedes xa tiñan durante todo este tempo. O sea, que non veña aquí coa milonga do parque de maquinaria, que ven un disco xa bastante máis rayado e que creo que a estas alturas creo que vostede tiña que ter máis recursos dialécticos que o parque de maquinaria. Gracias, señor Uxío. Sometemos a aprobación da o punto 3 da orden do día. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Queda aprobado por 14 votos a favor, 11 en contra e unha abstención. Pasamos ao punto 4 da orde do día, aprobación do expediente de concurso público de allamento ou constitución dun dereito de superficie de varias parcelas resultantes do proceso de parcelación do plan de sectorialización do solo urbanizable industrial ou Te da Curra no Concello de Barro. Algúnha observación? O someto a votación. Votos a favor? Votos en contra? Queda aprobado por unanimidade. Punto quinto, modificación do réxime retributivo na situación de incapacidade temporal. Algúnha observación? O someto a votación. Votos a favor? Queda aprobado por unanimidade. Punto sexto, aprobación do plan de estabilización de emprego temporal da Deputación de Pontevedra para o ano 2018. Algúnha observación? Someto a votación. Votos a favor? Votos en contra?
abstencións. Voto a favor. Queda aprobado por 15 votos a favor e 12 abstencións. E que sabe que pasa? Que me tapan e non o miro, señor Jácome. Discúlpeme. 7. Resolución de alegación e aprobación definitiva da ordenanza reguladora do uso, funcionamento e organización do Castelo de Souto Maior no punto 8. Alguna intervención? Someto a votación. Votos a favor. Votos en contra. Abstencións. Queda aprobado por 14 votos a favor e 12 abstencións. Punto 8. Aprobación definitiva do proxecto estabilización de terraplén na EP 0018 Xeve Amil Espedregueira no lugar de Amil Moraña. Aprobación definitiva da relación de bens e dereitos afectados, ratificación da declaración de urxente ocupación dos bens e dereitos afectados pola execución do proxecto. Observacións. Someto, polo tanto, a votación. Votos a favor de o punto 8. Queda aprobado por unanimidade. No punto 9, aprobación inicial da ordenanza reguladora da compostaxe local para os bioresiduos municipais do Plan Revitaleza. Alguna observación? Señor Mosquera, ten a palabra. Gracias, señora presidenta. Bos días a todos e a todas. Estamos ante a aprobación inicial dunha ordenanza. Antes fixeron os trámites previos todos que son preceptivos por lei, como un período de consultas, no que non houve ninguna aportación. E agora, pois, bueno, sigueuse por parte dos servicios, redactando, elaborando a ordenanza. Levamos como 8 meses de redacción. Por que tardou tanto? Tardou tanto, basicamente, porque por querer adaptala a modificación da Directiva de 2008 sobre residuos da Comunidade Económica Europea, da Unión Europea, e as previsións que hai da modificación legislativa da Lei 22/2011 de residuos do Estado, que tamén estuvo a exposición pública en a que esta Diputación tamén participou ou está participando con suxerencias e alegacións. Entón, estamos ante unha ordenanza de última xeración, por dicilo, se quer desa maneira, no que hai moi pouquiños antecedentes legislativos, hai que ir a Francia, por exemplo, para topar algo similar, porque estamos en un campo moi novedoso e moi tecnificado, as dúas cousas. A ordenanza intenta aplicar todos os principios que hoxe rixen no tratamento de residuos, de proximidade e autosuficiencia, que todos os residuos que se poidan tratar in situ ou máis cerca posible fagas así, de economía circular, reaproveites para introducir na economía todos os produtos ao final da súa vida útil, etc., etc., e tamén aplicando os mellores coñecementos disponíveis, que, como se sabe, pois aquí nesta casa hai bastantes e de moi alto nivel. E tamén trata, digamos, de ser exquisita cos concellos, mantendo a súa autonomía hasta todos os niveis. Por iso, que seguramente fora positivo facelo, pero non quixemos facelo, por respeto á autonomía municipal, só regula, digamos, as partes dos residuos municipais en canto están adheridos ou revitaliza eses concellos. No demais, queda para ordenanzas, para futuro ordenanzas municipais, respetando totalmente a autonomía municipal. Non quita que a Diputación poida facer cara ao futuro pois ordenanzas marco ou borradores para que os concellos poidan aprobala. A ordenanza é moi, moi, moi longa, 55 páxinas, e non é por ansias de encher papel, senón porque é un campo no que as propia normativa técnica é moi escasa, polo tanto, había que refletir na ordenanza para ter un marco suficientemente completo como para que servira como guía de actuación. É dicir, que en outro
por exemplo, sobre estradas, pois unha ordenanza non se vai a meter en como van a ser os paquetes de firmes. Xa hai unhas instruccións técnicas de como hai que facer os paquetes de firmes. Pero en este campo, por desgraza, pois o ser pioneiros pois leva a que non haxa esas determinacións e haxa que estalas reflitindo na ordenanza. Evidentemente, esta ordenanza non se podría facer hai 3 anos, ni hai 4, ni hai 5, ni hai 6, porque non había os suficientes coñecementos técnicos, e agora que os hai, si se pode facer un corpo legislativo, que teño que agradecer aos funcionarios e funcionarias que traballan porque o esforzo foi enorme. Xa digo, levan 6 meses, hubo moitos borradores, cambios, aportacións, consultas ao Ministerio, consultas a outras, bueno, outras comunidades autónomas, a outras diputacións, etcétera, etcétera, para completar este texto que, repito, é do máis avanzado que se pode topar hoxe en toda Europa. Eu digo, solamente hai algún precedente que vai e que tamén se tivo en conta. Fai un resumo legislativo moi bo que está no anexo e que creo que pode servir de guía para calquera que queira introducirse neste mundo. Repito, teño que agradecer o esforzo que se fixo, por outro lado, unha satisfacción lograr que chegara aquí, porque as dificultades para a súa redacción foron extremadamente elevadas. Gracias, señor Mosquera. Someto a votación o punto 9 da orden do día. Votos a favor? Votos en contra? Queda aprobado por 14 votos a favor e 15 a favor e 12 abstencións. 11. Sí, ten vostede razón, señor Mosquera. 15 a favor e 11 abstencións. Nos demais casos tamén, cando nos demais casos o dixen ben, porque a abstención tamén de Son María. Neste caso, 15 e 11. Punto 10. Moción da Presidencia en relación coa designación de representantes desta deputación en determinados organismos derivado de que un deputado, David Regades, deuse de baixa e houve un cambio no grupo do Partido Socialista de Galicia. Alguna intervención? Someto, polo tanto, a votación. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Queda aprobado por 14 votos a favor e 12 abstencións. No punto 11 da orde do día, moción dos grupos provinciais do Bloque Nacionalista Galego do Partido Socialista de Galicia PSOE en relación á doencia da endometriose. Ten a palabra a señora Arribas. Bos días, moitas gracias, presidenta. Como ven, aquí acaba de expoñer a doña Carmen Varela Rodríguez, creo que esta moción a explicou moi ben, e dixo perfectamente o que todos e todas que estamos aquí sentados creo que pensamos, e que creo que esta moción vai ser unánime polo todo que dixo aquí a señora Varela. Pero, ainda así, creo que é importante recalcar certos puntos para que queden claros e argumentados. A endometriose calcúlase que afecta ao 10% das mulleres. É unha das enfermidades ginecolóxicas crónicas máis comuns que afectan a mulleres durante a súa vida fértil e, sen embargo, é a gran desconhecida pola sociedade. É unha enfermedade invisible. Máis de 60.000 galegas sofren por endometriose, das cales o 15% teñen formas severas da doenza, alrededor de 9.000 mulleres. Entre o 30% e o 40% delas sofre infertilidade como consecuencia da enfermidade. Afecta a calquera muller. En moitas ocasións, ao comezo da súa idade fértil, moitas das afectadas non poderán ser nais. É unha enfermidade de xénero, que sofre tamén un trato diferencial por parte da comunidade médica e pola Administración Pública de Saúde, considerándoa unha enfermidade menor. É unha doenza que causa o maior número de baixas laborais en mulleres en España. É preciso, por lo tanto, que o sistema de saúde dedique dunha vez fondos de xeito urxente a diagnose, a formación e a investigación desta enfermidade. O seu desconhecemento, a súa complexidade, a súa alta prevalencia e o seu gran poder incapacitante fai que moitas mulleres desconhezan a súa condición.
Como ben decía a señora Varela, o retraso medio do diagnóstico é de 8 anos, fundamentalmente por descoñecemento da doenza, tanto por parte das mulleres como do persoal médico. Por eso, unha detección precoz é fundamental para mellorar a calidade de vida das enfermas, evitando complicadas cirurxías, en moitos casos, a infertilidade. É preciso que o personal facultativo este formado para poder detectar os síntomas nas afectadas. Precisamos poñer en marcha unha programación de xornadas de formación sobre endometrose dirixidas ao personal sanitario que atende os distintos servizos que dispensa o Sergas na nosa provincia, facultativos de primeira especialidade, enfermería, matronas, fisioterapeutas. O Sergas, e aquí me quero parar, tamén debe garantirlle a estas mulleres consultas específicas de endometrose suficientes para número de afectadas das distintas áreas nos hospitais, os que acoden as mulleres da provincia de Pontevedra e a derivación destas pacientes a áreas nas que existan, mentres estas non se creen, porque a día de hoxe non existen. Agora, só hai 3 unidades, Vigo, Coruña e Ourense, e son insuficientes. Non hai un traballo de coordinación con outras especialidades médicas, e iso o podo asegurar que é a clave. Estas unidades de consulta deben ser multidisciplinares, xa que a enfermidade non só afecta a áreas ginecolóxicas. A unidades deben estar compostas por ginecólogos, pero tamén por radiólogos, cirurxáns, xerais, con experiencia en cirurxía colorrectal, urólogos, anestesistas, fisioterapeutas, especialistas en dor, etc. Pero para mellorar a atención nos casos máis graves de endometrose, por suposto, deben contar con psicólogos, porque estas mulleres sofren estrés, incompresións e moitas veces rexeitamento social. Por todo isto, o Partido Popular non pode seguir dando as costas ás mulleres. É preciso dar cumprimento á moción que por unanimidade aprobaron no Parlamento de Galicia todos os grupos políticos o pasado 22 de abril de 2015 sobre endometrose e que recollía en gran medida as demandas das mulleres afectadas por esta doenza. Finalmente, consideramos que é preciso instar tamén ao Ministerio de Sanidade para que, a través da creación dun Consello Interterritorial, aborde esta situación e establezca un plan estatal de endometrose, no que comprometan investimentos para a mellora da formación do personal e a divulgación da doenza entre a poboación femenina. Grazas, presidenta. Bo día a todas. Únicamente asumir por parte do noso grupo a intervención íntegra da plataforma Querendo, agradeceros a súa presencia aquí e anunciar o noso voto favorable. Moitas grazas. Gracias, señor Jácome. Señor Vilaverde. Señora. Señora. O que me faltaba, chamarme señor. Grazas, presidenta. Moi bo día a todos e a todas. O voto do Grupo Provincial do Bloque Nacionalista Galego vai a ser favorable tamén e vou a ser breve porque está xa todo dito, sobre todo despois da exposición que as propias afectadas fixeron aquí nesta sala, por certo, agradecer o esforzo e o traballo que están levando a cabo, que, como sempre, é encomiable. E eu quero basear o noso voto en 3 feitos, bonos, simplemente. E son 3 feitos constatables. O primeiro é que, efectivamente, falamos de que hai un problema de saúde importante para as mulleres deste país, moi importante. Falamos de 60.000 mulleres en todo Galiza, miles delas tamén aquí nesta provincia, con resultados, algunhas delas, e cunha situación física moi grave. Falaban aquí as afectadas de 4.000 en grao 4 aquí na provincia de Pontevedra, nada máis. Polo tanto, un problema de saúde importantísimo que ninguén pode negar. Segundo feito constatable é que hai unha falta de recursos de todo tipo nos Sergas, no sistema sanitario en xeral, polo tanto non hai o tratamento específico e atención suficiente necesaria para atender todos estes casos.
E para isto hai dúas causas fundamentais que se describen na propia exposición de motivos da moción, que é o descoñecemento xeral da enfermidade e, por outro lado, a propia falta de recursos específicos no Sergas, como decía. E terceiro, feito constatable que hai un acordo por unanimidade tomado no Parlamento de Galiza e que a Consellería se nega dende o 2015 a atender e a cumprir. E nos pois pensamos que é unha obriga do goberno deste país atender os mandatos do Parlamento. Polo tanto, os acordos que van na moción parécenos moi acaídos, imos votar a favor e lamentar que unha vez máis teñan que ser as mulleres afectadas as que recorden que se están incumprindo acordos e as que teñan que pedir e demandar que se cumpran e que se cubran as súas necesidades. Lamentalo porque isto é unha responsabilidade da Consellería competente e non terían que estar elas unha e outra vez recordándonos que non se está cumprindo coas responsabilidades que corresponde á Consellería. Así que, pola nosa parte, imos votar a favor, como digo. Moitas gracias. Desde o Grupo Provincial do Partido Popular, primeiro agradecer aquí a explicación que antes nos fixo a señora Varela. Todo o noso apoio en este sentido a todo o texto que ela moi ben nos explicaba, nos facía coñecedores e poñía en valor, e nos desde aquí, pois desde o noso grupo, pois o noso apoio tanto en este caso as persoas que padecen e como os propios familiares. Desde aquí, todo o noso apoio. Ben, non o someto a votación porque queda aprobada por unanimidade, como tal e como esperábamos, non podía ser de outra forma, pero en todo caso, señora Varela Rodríguez, eu creo que 9.000 mulleres padecendo esta enfermedade de xénero de mulleres teñen a suficiente importancia para que as administracións, inda que non teñamos competencias en materia de saúde, como somos as entidades locais, nos comprometamos. Eu lle propoño que nos reunamos para organizar unhas xornadas na provincia de Pontevedra que poidamos levar a todos os concellos da provincia, por unha parte para visibilizar o que está a acontecer, pero para tamén moitas mulleres que poidan padecer esta enfermedade e que non o saiba, teñan a información suficiente para poder reclamar o tratamento que precisan para facerlle frente. Por lo tanto, achamaremos de forma inmediata a partir esa reunión e ir preparando esas xornadas formativas e informativas en nome de toda a corporación, porque así os plantexaron os voceiros de todos os grupos. Lle volvo a dar as gracias a Querendo por a súa valentía. Cidadáns así merecen moito a pena. Gracias. Ben, pois, rematado este punto da orde do día, pasamos ao punto 12, moción do Grupo Provincial Socialista, polo que se insta a Xunta de Galicia a asumir o 35% do investimento para a creación da primeira vía verde ferroviaria que discorrirá entre Vilagarcía de Arousa e Portas e comprometer o resto do financiamento para o ano 19. Ten a palabra o señor Carlos Fon. Muchas gracias, presidenta. Buenos días a todos y a todas. Esta moción se refiere a un proyecto supramunicipal y va destinado a la creación de una vía verde íntegramente gallega mediante la utilización de antiguas vías de ferrocarril en desuso entre los municipios de Villagarcía de Arousa, Caldas de Reis y Portas. Este plan es el primero de sus características en Galicia y está íntegramente situado en la provincia de Pontevedra. Es un proyecto que fue redactado por los técnicos de la Fundación Española de Ferrocarriles y que cuenta casi con 10 kilómetros de vía férrea recuperada. Es un proyecto ambicioso con una inversión básica de 530.000 euros y que necesita, como así se planteó al principio, del financiamiento de otros organismos para hacerse realidad. Aquí la colaboración entre administraciones supramunicipales es fundamental.
La actuación consiste básicamente en el acondicionamiento de la plataforma por la que discurren las viejas vías de tren y su conversión en una senda peatonal para uso peatonal e inclusive cicloturista. El itinerario parte de la parroquia de Villagarcía de Rubiáns, continúa por Godos, en Caldas de Reis, y acaba en la estación de Portas. Este proyecto cuenta con el firme apoyo desde el primer momento de la Diputación de Pontevedra, en tanto que este Gobierno entiende perfectamente lo que esta Vía Verde va a representar, porque supondrá un fortalecimiento de la oferta turística de la provincia en general, pero muy significativamente de los tres concellos participantes que pertenecen a dos comarcas diferentes. También fomentará, evidentemente, el ocio y el aspecto saludable, fines saludables, de todos los ciudadanos que la utilicen. Pero, lamentablemente, este apoyo de la Diputación es un apoyo que la Xunta de Galicia no tiene en consideración y que no forma parte de su agenda. La Xunta de Galicia lleva meses dando largas al preacuerdo inicial entre concellos, Diputación y Administración Autonómica de financiar a tres bandas este proyecto. El preacuerdo establecía que cada administración supramunicipal, establece que cada administración supramunicipal aportará un 35% de la inversión y que el resto será financiado por los tres concellos. La Diputación de Pontevedra cumplió. En este mismo salón hemos aprobado una modificación de crédito a través de remanentes para crear una partida específica que lleve el crédito necesario para asumir ese 35% comprometido. Y mientras, la Xunta de Galicia, a estas alturas, sigue sin hacer las gestiones necesarias para clarificar su aportación. Este retraso está ocasionando graves perjuicios y está visto que, claro, dado que se agotan los plazos para hacer la contratación en este año 2018, ha obligado a reformular el convenio entre los tres concellos y esta administración provincial y a reducir la cantidad total a invertir, lamentablemente excluyendo partidas de mobiliario y, sobre todo, la mejora del puente metálico, que evidentemente estaban dentro de la aportación que debería realizar la Xunta de Galicia. Este puente metálico es una estructura de 64 metros de longitud. Se considera un excelente ejemplo de ingeniería ferroviaria de finales del siglo XIX y que es necesario ejecutar su acondicionamiento para el tránsito como finalidad de las personas y de cicloturistas. Esta senda difícilmente se puede rematar sin esta acción y es por esto por lo que traemos esta moción e instamos a la Xunta de Galicia a comprometer de forma eficaz e inmediata el 35% del presupuesto original, de la inversión original, y a desarrollar la parte de obra que resta, aunque sea con cargo al año 2019. Entendemos que esta petición defiende los intereses de los tres concellos y del conjunto de la provincia y por eso la traemos y la apoyamos. Gracias. Gracias, señor Fon. Señor Jácome, tenga a palabra. Gracias, presidenta. Bo día a todas otra vez. Esta iniciativa que afecta aos concellos de Portas, Vilagarcía e Caldas, parecenos unha proposta totalmente razoable. Temos que engadir que no seu día defendeuse a necesidade de manter a vía para mellorar o servizo de cercanías ferroviarias entre Vilagarcía, Pontevedra e Vigo. E falamos de necesidade porque Galiza é un dos territorios que non ten un modelo ferroviario que lle sirva a xente para a súa vida cotidiana. As diferentes administracións obsesionadas co AVE, un servizo que sabemos que a xente do común non lle sirve a diario, e mentras chega ou non chega o tren de alta velocidade, nen sequera se completou o mapa de cercanías, nin se modernizou ou mellorou o tren convencional, e moito menos se investiu nas liñas interiores de cada territorio. Parece ser que continuaremos moitos anos máis con este modelo radial que provoca un gran desequilibrio territorial.
Mas xa perdida esta oportunidade, esta proposta pode ser moi positiva para desestacionalizar a oferta turística dos concellos polos que transcorre a vía. E canto antes se comence, mellor, pois xa estamos vendo como cada retraso da obra incrementará o custe do proxecto pola degradación que sofre. Dende a coalición Son, non entendemos que ante este proxecto, tanto Xunta como Consellería de Medio Ambiente, garden tanto silencio ante a parte que lles corresponde financiar e sacar a contratación. Os alcaldes non teñen noticias do Goberno da Xunta dende marzo, cando a directora xeral de Patrimonio Natural propuxo contribuir ao proxecto co 35% da financiación. Polo tanto, votaremos favorablemente aos acordos que contén esta moción. Grazas. Gracias, señor Jácome. Ten a palabra para... Moitas gracias. Desde o Grupo Provincial do Partido Popular vamos a apoiar esta moción. Entendemos que é un proxecto pois moi bo tanto para os concellos e para os veciños de Caldas, de Portas e de Vila García. Entendemos que as administracións deben de, entre todas, máis que confrontar e enfrentarse, pois deben de colaborar, e desde o Grupo Popular pois vamos a apoiar porque entendemos que é un proxecto moi bo, interesante e, sobre todo, que vai a beneficiar os veciños, que, en definitiva, é que creo que debe ser a preocupación de todas as persoas pois que, de alguna maneira, ostentamos algún cargo de representación para os propios veciños. Señor Font, ten a palabra. Bueno, agradecemos el apoyo a esta moción. Decía que considerábamos muy justa la petición que se realiza en esta moción y, desde luego, nuestro ánimo en ningún caso confrontar, sino simplemente colaborar y hacer una firme exigencia de aquello a lo que nos comprometemos cada uno. En este momento hay un retraso en la ejecución de este proyecto que nos ha preocupado y entendíamos que debíamos de traer esta moción y, desde luego, bueno, ya digo, felicitarnos de que el Partido Popular vaya a votar a favor de esta moción, porque la unanimidad en este pleno provincial, pues evidentemente dará mucha más fuerza a la petición que nosotros hacemos. Pues sometemos a votación a moción. Bueno, entiendo que está aprobada por unanimidad, pues queda aprobada por unanimidad a moción. Pasamos al punto 13 de orden del día. Moción do Grupo Provincial Socialista pola que se solicita ao Goberno de Núñez Feijóo que aplique criterios objetivos no reparto dos fondos económicos, autonómicos e europeos. Para a súa defensa, ten a palabra a señora Magallanes Álvarez. Gracias, presidenta. Sí, gracias, presidenta. Perdona, perdone, que era a despistei eu. Señor vicepresidente, ¿puede vir un 10 minutos a presidir o pleno? Xa lle dá él a palabra, vale, un segundo. Bos días a todos e a todas. Durante o período 2017-2018, a Deputación de Pontevedra... Non se escoita, non se escoita ben, non sei se falla o micro ou falla a voz. Bueno, durante o período, ahora sí, durante o período 2017-2018, a Deputación de Pontevedra puso en marcha varios proxectos de emprego con fondos da Unión Europea xestionados pola Xunta de Galicia para a formación de máis de 125 persoas en diferentes campos. Por exemplo, en Depospazos, que posibilitou a contratación para a formación e aprendizaxe de máis de 20 persoas en xardinería e carpintería. Todos eles recibiron formación teórica e práctica que permitiu fabricar mobiliario urbano. Con este material se lle pudo ofrecer aos concellos a través dunha liña por concorrencia a posibilidade de instalar no seu territorio o material fabricado polo alumnado para o embelecemento de espacios degradados.
É dicir, un programa que tivo non só repercusión entre o alumnado, xamén tamén no resto de cidadáns da provincia. Nos cursos AFD, accións formativas dirixidas a desempregados, formáronse a máis de 75 persoas en diferentes campos, por exemplo, en atención sociosanitaria, na docencia da formación profesional para o emprego, promoción turística local e información ao visitante, xestión de chamadas de teleasistencia, dinamización das actividades de tempo libre, educativo, infantil e juvenil, dirección e coordinación de actividades de tempo libre, educativo, infantil e juvenil, e tamén formación para dotálos das competencias básicas necesarias para a consecución da titulación de ensino secundario, como a comunicación en lingua castelán e en lingua galega. Ademais, para os máis novos e a través dos programas POES, Plan Operativo de Emprego Xuvenil, formáronse a 30 mozos e mozas en dinamización e dirección de actividades de tempo libre, educativo, infantil e xuvenil. Estos alumnos fixeron prácticas non laborais en empresas e moitos deles accederon ao mundo laboral gracias á obtención dos certificados de profesionalidade correspondentes. Estes datos revelan que coa acción desenvolvida por esta Administración, con estes fondos europeos, obtéñense moi bons resultados para mellorar a empleabilidade da cidadanía na provincia. Por elo, neste período 2018-2019, presentamos de novo os nosos proxectos ante a Xunta de Galicia por ser Administración xestora dos fondos europeos cos que se financia esta formación. En concreto, solicitáronse accións formativas dirixidas a desempregados para atención sociosanitaria, para docencia na formación profesional para o emprego, dinamización de actividades de tempo libre e formación e comunicación en competencias básicas. A pesar do éxito acadado no período anterior, fai uns días se tivo coñecemento extraxudicial de que estas accións formativas foron denegadas, obtendo como única xustificación literal que eran órdenes de arriba. Unha vez máis, evidenciase o trato que o Goberno Popular na Xunta de Galicia mantén coas administracións gobernadas por progresistas, no canto de preocuparse pola situación real da cidadanía, en estes casos dos desempregados desta provincia vivan onde vivan. Resulta curioso que logo que dende a presidencia desta Administración se tivera remitido unha carta o 20 de nove condenando esta situación e que foi dirixida ao presidente da Xunta de Galicia, respostaran coa aprobación dun só curso dos seis solicitados para esta anualidade, docencia na formación profesional para o emprego. Quizá pensaron que así nos facían calar, pero non. Pedimos con total e absoluta rotundidade a aprobación dos proxectos de AFD presentados e vostedes, como deputados e deputadas desta provincia, deberían apoiar a nosa demanda. Como tamén deberían reclamar con nós que remate esta situación absolutamente discriminatoria e caciquil, que lamentablemente non é a única en materia de emprego que sufrimos este ano. Por primeira vez, a Xunta de Galicia decidiu de maneira unilateral e sen someter a consideración das deputacións a decisión de excluir as administracións provinciais da posibilidade de participar nas líneas europeas para os obradoiros de emprego. Así, na orden do 4 de maio, pola que se establecen as bases reguladoras destas axudas, se excluía a Deputación de Pontevedra como entidade promotora. Esta exclusión é unha nova mostra de discriminación. Como tamén é importante, e así o puñamos no texto da moción, que un concello, independentemente da poboación, se no ano anterior a solicitude do obradoiro non supera os 500 parados no ámbito territorial, non pode optar a un obradoiro de emprego. Consideramos que isto non é unha forma de fomentar a empleabilidade e, sobre todo, é unha maneira máis de estigmatizar aos concellos de menor poboación a hora de executar accións formativas. Foi xeneroso por interrupción, diño segundos, polo tanto, gracias por rematar. Alguén máis pide a palabra? Non? Sí, sí. Señora... Señora Villaverde, pide a palabra. Ah, non, pidíchela.
agora darémola. Mentre non... Vale, vale, vale. Aquí, aquí, aquí. Ten a palabra, señora Vilaverde. Bueno, nada, pola nosa parte, máis alá de matices, de forma e redacción que poderíamos discutir, o certo é que sí coincidimos no fondo e no contido desta moción. Preocúpanos moito que despois dos resultados acadados polos proxectos e as accións formativas levadas a cabo pola Deputación Provincial en canto a datos de participación e inserción laboral, pois que poidan non ter continuidade. Igual ocorre cos criterios para facilitar este tipo os obradoiros duais nos concellos pequenos do rural, que pensamos que deben ter sido tidos en conta e facilitar o seu achegamento a estes concellos. Eu penso que pedir obxectividade e sentido común debería ser o normal en calquera administración, en calquera corporación. Polo tanto, imos apoyar a moción presentada polo Grupo Provincial do PSDG-PSOE. Grazas, señora Vilaverde. Señora, a ver. Señora Muñoz, ten a palabra. Muchas gracias, presidente. Buenos días a todos y a todas. La verdad es que, sinceramente, señores del Gobierno Provincial, yo creo que esta moción es que acaban de presentar y que acaban de volver a exponer aquí. Sinceramente, teníamos la esperanza de que la retiraran antes de que llegara al pleno de la Diputación. Es, sinceramente, bochornosa. Yo entiendo que ustedes tengan la necesidad de intentar desviar la atención, de intentar echar balones fuera ante el absoluto escándalo de su sectarismo a la hora de conceder las subvenciones y las ayudas de la Diputación de Pontevedra. Entiendo que quieran desviar la atención, que quieran acusar a otras administraciones de exactamente lo que hacen ustedes, pero se cree el ladrón, como dice el dicho, que son todos de su misma condición. Y miren ustedes, se han equivocado. Se han equivocado porque no solamente se han equivocado con el fondo de esta cuestión, no solamente se han equivocado con la forma, con la redacción absolutamente, insisto, bochornosa de esta moción, acusando no se sabe de qué, de que hay órdenes de arriba que derivan el resultado de las subvenciones, que, por cierto, si me hiciera caso la Xunta de Galicia, les demandaría por injurias y calumnias, porque lo que pone en este texto de moción es muy grave. Pues no solamente se han equivocado ustedes de medio a medio en ese intento de desviar la atención, sino que además han dado con dos órdenes de subvenciones de la Xunta de Galicia que están teniendo extraordinarios resultados. Porque, además, ustedes, como son así, como dicen una cosa hoy y la siguiente mañana, como son capaces de defender las dos cosas a la vez, resulta que cuando quieren presentar esta moción, insisto, para desviar la atención, caen en profundas contradicciones, por llamarlo de una forma bastante suave. Primero, caen en la contradicción de que ustedes son la Diputación del favorecimiento a los concellos. Todo tiene que ir a los concellos. Los concellos son el centro de todo, la Diputación no gestiona nada y cuanto más gestionen los concellos, mejor. ¡Oh, sorpresa! Cuando hay un cambio en una orden de concurrencia competitiva de la Xunta de Galicia en donde se focaliza la ayuda en los concellos, van ustedes y protestan porque esa ayuda no se dirige a la Diputación de Pontevedra, que es exactamente lo que pasa con las ayudas a la formación de desempleados. Pasan a ser directamente beneficiados todos los concellos de la provincia. Después daré los datos de en qué han sido beneficiados. Y, en segundo lugar, dicen ustedes que parece que son los únicos que saben de las ayudas y de conceder ayudas en concurrencia competitiva, porque el PP solamente da ayudas de forma dirigida. Y miren ustedes, es que justamente nos ponen las ayudas que saca la Xunta en concurrencia competitiva. Y en concurrencia competitiva, a ver si lo aprenden de una vez, señores del Gobierno Provincial, se dan las ayudas en función de la puntuación. Porque la Xunta de Galicia es una administración seria. Ya sé que a ustedes les cuesta hablar de seriedad y pensar en una administración que se atenga única y exclusivamente a criterios objetivos, pero en este caso lo es y en este caso así se dan, en concurrencia competitiva. Por eso lo que ustedes piden en su moción es pedir que se apoye una ilegalidad, pedir que se les dé una subvención cuando no están cumpliendo los criterios y cuando no tienen la puntuación suficiente, puntuación que da, por cierto, una comisión técnica e independiente basándose en esos criterios objetivos. Pero es más,
Le voy a dar unos datos, señora diputada, que seguramente harán que se replantee si miran los datos. Claro, si quieren seguir formando barullo, entonces seguirán con esa moción. Si miramos los datos y las realidades, espero que se congratule del bien para la provincia de Pontevedra y para todos los concellos. Mire, las ayudas a formación de desempleados. En la provincia de Pontevedra, adjudicados 445 cursos para 6.675 personas desempleadas y una inversión de 20 millones de euros. ¿Le parece poco? Hablaba usted de 75 formados por la Diputación. Estamos hablando de 6.675 personas desempleadas que van a formar los concellos. Yo creo que es bastante buena noticia. Pero otro dato más. Obradoiros de empleo. Se han desarrollado y se han concedido 18 obradoiros con la participación de 24 concellos, 24 concellos que le van a dar un contrato a 360 alumnos y alumnas y una inversión de 5 millones de euros. Por cierto, esos 24 concellos, la mayoría, más del 50%, son concellos que no son del Partido Popular. Tomen nota de lo que es una administración que se fija en criterios objetivos y que puntúa no de acuerdo con las ideas, no de acuerdo con el color político de los concellos, y sí puntúa de acuerdo con la realidad. Porque, por cierto, si ustedes tienen tantas dudas, váyanse a los tribunales, como están haciendo los concellos del Partido Popular. No acusen en vacío y no intenten sembrar dudas, señora, donde no las hay. Muchas gracias. Señora Muñoz, gracias por terminar. Procedemos a votación. Bueno, señora Magallanes. Gracias. Ahora son tres minutos. Tenga palabra. Resulta sorprendente escoitar determinadas afirmacións neste plenario, porque a verdade, a moción que presentamos hoxe aquí está dirixida ao que é o importante, que son os cidadáns da provincia de Pontevedra, os nosos veciños, os veciños e veciñas de Pontevedra. Hai que ter en conta que a Diputación leva facendo a nivel de accións formativas unha labor moi importante, e esa labor tan importante é a que trata de cercenar o Partido Popular con estas modificacións, como explicaba no apartado anterior, na miña exposición. Hai que ter en conta que o Partido Popular, a Xunta de Galicia, o que pretende cercenar e que a Diputación de Pontevedra non estea podendo axudar a todas aquelas persoas que a través de determinadas accións formativas se está cambiando a vida. Porque nos creemos nunha administración activa, participativa, que impulsa, que realiza accións, e non como vostedes, que están únicamente pondo trabas á labor e acción desta Deputación de Pontevedra. Eu estou convencida de que a vostedes non lles gusta a moción que presentamos, e non lles gusta esta moción por dúas razóns. A primeira, porque pon de manifesto a actuación que está levando a Deputación de Pontevedra en materia formativa para posibilitar que a moitas persoas poidan mellorar a súa formación en emprego e podan ter maiores oportunidades de empleabilidade. Non lles gusta, vostedes son daquel lema de canto peor, mellor, pero nos pensamos nos cidadáns, pensamos nos veciños e nas veciñas de Pontevedras, e para nós é moi importante abrir posibilidades e que todas elas podan desenvolver un proxecto de vida. En segundo lugar, non lles interesa esta moción porque pon de manifesto a labor de discriminación que ven facendo a Xunta de Galicia, e isto é moi claro, é un puro e duro sectarismo. E claro, hai que explicar que significa sectarismo, que como actúa a Xunta de Galicia en aqueles concellos donde non goberna o Partido Popular ou en aquelas diputacións nas que non goberna tamén o Partido Popular. Eu xos explico, por exemplo, con uns pouquiños de exemplos que ratifican o que estou a decir. Hoxe sae na mesma prensa que Odeza, a comarca con máis de 40.000 habitantes, a Xunta únicamente inclui nos seus orzamentos 675.000 euros. Isto ten que ver seguramente porque en Odeza viven casi 30.000 personas en Lalín e Silleda que non son, claro, concellos do Partido Popular.
Outros plans similares que amosan o sectarismo e a forma de actuar do Partido Popular. O Plan Urbe do 2014-2017 con case 13 millóns de euros. Beneficiados 66 concellos, 62 do Partido Popular, é dicir, 93,94%. E así podemos seguir con moitísimos máis exemplos. Rematou o seu tempo, sinto. Ben, sometemos a votación este punto 13 da orden do día. Votos a favor? Que houve? 5? Ah, perdón, creí que estaba pechando o debate. Estaban en 3, pois sí. Ten a palabra. Muchas gracias. Mire, señora diputada, yo comprendo que usted, claro, traía escrita la contestación y no ha escuchado lo que yo le he estado contando en mi intervención. Yo ya no sé si es que no quería escuchar, no le interesaba o lo único que le interesa, insisto, en seguir enredando y seguir manchando nombres de administraciones públicas con acusaciones que los datos están contrastando. No los está contrastando ideas, no los está contrastando acusaciones vacías, sino datos concretos. Le insisto en los datos que le daba anteriormente. Mire, obradoiros de emprego duais, por cierto, el 100% de los concellos de la provincia de Pontevedra que pidieron ayudas para obradoiros lo han concedido, se lo han concedido. El 100%, espero que ese dato le satisfaga a los miembros de del Gobierno provincial. El 100%, 18 obradoiros duais, 360 alumnos, gracias a un investimento de 5 millones de euros. 5 millones de euros. Creo que es una buena noticia. El 100% de los obradoiros solicitados por los concellos de la provincia de Pontevedra. Insisto, 360 alumnos frente a sus 20. Y en cuanto a la formación para desempleados, mire, yo creo que las 6.675 personas de la provincia de Pontevedra que van a resultar beneficiarias de esos cursos de formación no opinan lo mismo que están opinando ustedes. Porque, desgraciadamente, esas 6.675 personas necesitan ayuda y necesitan formación para encontrar un puesto de trabajo. Y esa formación se la van a dar los concellos. Insisto, ¿no defienden ustedes tanto a los concellos? Pues son los concellos los que les van a dar esa subvención frente a sus 75 personas atendidas, según presumía usted, con 75, imagínese lo que podemos decir, con 6.675 personas desempleadas. Porque, efectivamente, aquí lo importante son las personas. Aquí lo importante son los 20 millones de euros que se van a invertir en formar a personas desempleadas para que puedan tener un puesto de trabajo. Eso es lo importante. Y, sinceramente, lamentamos que quieran ustedes enredar con algo tan importante como es formar a las personas que no tienen un puesto de trabajo y que lo están buscando. Porque aquí no hay ni trampa ni cartón y los datos son claros. Y le vuelvo a insistir, de los obradoiros, de las actuaciones de formación, los concellos que han sido adjudicatarios son mayoritariamente concellos que no son del Partido Popular. Y estos son los datos. Estos son los datos del Partido Popular. Desgraciadamente, estos son sus datos. Los datos en los que mayoritariamente ustedes mismos se autoconceden las subvenciones a sus concellos, por lo que ya están en los tribunales y ya les están llevando a los tribunales. No intenten enredar, no intenten desviar la atención, de ustedes lecciones ninguna, porque para sectarios, ustedes, nada más y nada menos. Muchas gracias. Señora Magallanes, tengo usted la palabra para pechar el debate. Señora Muñoz, eu entendo que as árbores non lle deixan ver o bosque. Eu teño moi claro que o que dice usted aquí é unha patraña de mentiras, porque hai que ter moita cara para, dende a Xunta de Galicia, ir retirando aquelas posibilidades nas que a Deputación de Pontevedra pode axudar na formación para o emprego os veciños e veciñas de Pontevedra. Hai que ter en conta como actúan vostedes e como actuamos nosotros dende a Diputación. A Diputación de Pontevedra é a administración que máis está invertindo nos concellos hoxendía. E hai que ter en conta, ademais, que o fai con criterios rigurosos, con obxectivos, con todo, con publicidade, non como fai a Xunta de Galicia. Eu lle marco e lle sinalo algún exemplo máis para que vexan ustedes como funciona a Xunta de Galicia.
Plan Urbe, como decía antes, de 68 concellos, 62 do Partido Popular, 93,94%. Subvencións da Consellería de Presidencia, de 75 concellos, 59 do PP, 79%. Consellería de Medio Ambiente, podemos seguir, 19 concellos, 15 do Partido Popular, que casualidade, 79%. Consellería de Medio Rural, 65 concellos, 56 do Partido Popular, 86%. Pero eu estou convencida de que isto que están a facer aquí coa Deputación de Pontevedra é algo medido, pensado e planificado, porque vostedes non queren que a Deputación de Pontevedra actúe en favor dos veciños e das veciñas de Pontevedra, e, dende logo, de aqueles que máis o necesitan, de aqueles que requiren ventanas para poder ter unha oportunidade de desenvolver, como decía antes, o seu proxecto de vida. E, dende logo, nós actuamos dunha maneira totalmente distinta. Por iso, dende o Departamento de Emprego, se axuda a moitos concellos de diferente cor política a poder tamén ter opcións para levar a cabo no seu territorio un obra de señora Magallanes, gracias. Sometemos a moción a votación. Votos a favor do punto 13 da orde do día. Votos en contra. Abstencións. Queda aprobado por 14 votos a favor, 11 en contra e unha abstención. Pasamos ao punto 14 da orde do día, moción do Grupo Popular, solicitando a ampliación dos fondos do Plan Concellos e a creación de plans provinciais cuso reparto atenda criterios obxectivos. Ten a palabra o señor. Moitas gracias. Desde o Grupo Provincial, desde o Partido Popular, traemos aquí esta moción que o que vimos a reclamar xa non é nada novo, sino que xa moitas veces vimos reclamando o incremento e ampliación deses fondos do Plan Concellos e a creación de plans provinciais cuyo reparto realmente atenda a eses criterios e esas demandas que teñen pois, todos os alcaldes. Desde o Grupo Provincial, desde o Partido Popular, tendo en conta a opinión pois, de moitos alcaldes, alcaldes incluso non tan só do Partido Popular, moitos deles pois se queixan de que, ao final, se están creando, e sempre se dixo desde esta nova diputación, que iba a haber un plan concellos, que ese plan concellos era o que iba a distribuir os fondos hacia os concellos, que os gobernos iban a ser os grandes protagonistas, e resulta que agora se atopan en moitos casos pois que se crean eses plans, como foi o plan de reequilibrio, como foi o plan de Porense, donde moitas destas corporacións pois fixeron unha serie de gastos con proxectos, con inversións importantes para poder levar a cabo todo isto, e resulta que incluso en algúns casos, cumplindo as puntuacións mínimas, se atopan a que os seus proxectos non se van a levar a cabo. Logo, nós desde aquí, o que sí entendemos é que o mellor que se podría facer, o mellor reparto que se podría facer, o reparto máis solidario, o reparto que sería bo para todos, pois sería incrementar ese plan concellos como lle veñimos demandando, para alcanzar eses 60 millóns que nos llevimos pedindo desde o inicio da legislatura. Logo, nos, desde aquí, desde o Grupo Provincial, desde o Partido Popular, vostedes sempre nos achacan e nos acusan de moitas cousas, de que incluso despois nos falan de que hai alcaldes e alcaldesas que chaman aquí a pedir perdón, despois eses alcaldes ou supostas alcaldesas que chaman aquí presentan recursos e alegacións. Non sabemos se é que chamaban a pedir perdón ou a pedir información para facer alegacións. Logo, para evitar todo eso, o mellor podían pois facer o que fan outras diputacións, e voulle poñer o exemplo da de Coruña, que para que non sexa do Partido Popular. Crean eses plan concellos, meten todo neses plans concellos e punto. Vostedes queren presumir dunha cousa e facer a contraria. Vostedes queren decir que son a nova diputación cos repartos máis equitativos, máis claros, pero resulta que ao final fan eses plans donde as cifras, por moito que lle molesten, e antes o decía a compañeira Elena, donde están claras. Os últimos plans que vostedes quitaron, e por moitas voltas que nos den, por moito que nos insulten, que digan que non nos enteramos, o que queiran, pero ao final os grandes beneficiados foron gobernos, en este caso, que son o ben do Partido Socialista, do BNG, ou incluso outros partidos. Os grandes perxudicados sendo o partido mayoritario que máis gobernos ten nesta provincia, e o que máis presentou eses proxectos, o Partido Popular. Resulta que son os concellos que máis presentan os gobernados polo Partido Popular e os que menos levan.
Por moito que vostedes queiran darlle voltas, e por moito que vostedes que nos queiran criticar, que queiran despois levar isto a outras institucións, vostedes aquí que teñen oportunidade, non están facendo. Se está vendo que eses plans, que eso que vostedes decían, que iba a ser un equilibrio total, que era un reparto totalmente objetivo, non é así. E non é porque o digo o Partido Popular. E tampouco quere decir que vostedes sepan máis que os técnicos dos concellos que están presentando alegacións. Aquí hai alcaldes que xa nin tan siquera xa nin queren saber nada, nin presentar alegacións, nin perder o tempo. Xa están indo directamente ao xulgado. E non está indo un solo, sino que están sendo varios. Logo, por moitas voltas que lle queiran dar, por moito que nos queiran insultar a nos, eso non vai a solucionar o problema que existe. Logo, o mellor, se vostedes foran un pouquiño, solo un pouquiño humildes, en vez de presumir que fan todo ben, escoitaran eses alcaldes, pois o mellor non crearían eses plans feitos a medida para que sempre reciban os mesmos e para que sempre non leven os mesmos. Logo, nos desde aquí lle facemos esta petición, lle facemos a petición de que amplíen ese plan concellos e tamén lle facemos a que creen plans con criterios obxectivos e solidarios donde incluso os que levan a puntuación mínima e cumplen os requisitos, pois poidan facer as súas actuacións, que non está sucedendo isto. Logo, desde o grupo provincial, lle pedimos que reflexionen, lle pedimos que tomen estas mocións non como un ataque, sino que o tomen como algo constructivo, porque ao final sucede o que sucede, que xa van polo menos con 4 alcaldes que os levan ao xulgado, porque están en desacordo cos seus criterios á hora de facer eses repartos. Ben, finalizado o debate porque non hai máis peticións de intervencións, someto o punto 14 da orden do día a votación. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Queda rexeitada por 14 votos en contra, 11 a favor e unha abstención. A favor? Abstención. Perdón, vou volver a someter a votación. A ver, votos a favor da moción do Grupo Popular, 11. Votos en contra, 15. Queda rexeitada por 15 votos en contra e 11 a favor. Señor Mosquera, Sí, unha breve explicación do voto. É que estar todos os plenos discutindo o mismo, co mesmo raca-raca, que non se están por ningún lado, a verdade, que non estamos dispostos a esta música, vamos, votamos en contra por eso, e non intervimos por eso. Gracias, presidenta. Sí, explicación de voto. Nuestro voto en contra es consecuencia de que no vamos a entrar en el fondo de lo que se ha planteado, porque no vamos a participar en el juego de calumnias, mentiras y falsedades. Tranquilices. Vamos a seguir levando pleno como ata agora, ¿verdad? É o mínimo que se nos pode pedir. Llevo a leer o Real Decreto 2568/1986 de 28 de novembro, polo que se aproba o Reglamento de Organización, Funcionamento e Réxime Xurídico das Entidades Locais, o SESA, ROF, di no artigo 103. Proclamado o acordo, os grupos que non houberan intervido no debate o que tras este tiveran cambiado o sentido do seu voto poderán solicitar da presidencia un turno de explicación de voto. Polo tanto, o que fixen, isto é a lei. Polo tanto, pasamos... Vostede non ten a posibilidade porque vostede... A ver, lle vou a explicar porque eu creo que vostede precisa de que se lle explique moitas cousas. Eu estou disposto a facelo. Mire, vostede é o seu grupo quen presentou a iniciativa. Polo tanto, vostede non ten dereito a explicar o voto. O teñen os grupos que non son os propoñentes e que non fixeron
uso da súa capacidade de entrar ao debate e que queren explicar o seu voto. Yo repito, artigo 103 do ROF. Por lo tanto, pasamos á seguinte moción, moción do Grupo Provincial do Partido Popular para a creación, é o punto 15, perdón, para a creación dunha comisión informativa especial na que se investigue e avalíe os motivos das demandas judiciais que están a presentar os concellos contra a Deputación. Ten a palabra o Partido Popular. Ben, gracias, bons días a todas e a todos. O Partido Popular presenta esta moción a este pleno porque queremos que se cree unha comisión especial e informativa para que se investigue cales son as causas porque moitos concellos do Partido Popular que cumpren cos requisitos e que teñen a puntuación necesaria para recibir a subvención do plan de Porrense, por exemplo, pois quedaron fora. Hai moitos alcaldes que non confían, ademais, na presentación de alegacións porque pensan e creen que aquí está existindo ou pode existir un sistema de corrupción que se está axudando e que se está beneficiando a partidos ou ayuntamentos, concellos do BNG e do PSOE. Podemos decir, por exemplo, pois proxectos presentados en igual formato, pois que levan puntuacións diferentes. Un formato en A3, outro en A4, ou dous proxectos presentados no mesmo formato en A3, onde hai unha puntuación outra a outra. Resulta que concellos que triplican os quilómetros, os viales municipais respecto a outro concello e levan casi a mesma puntuación. Todo isto queremos que se expliquen. Non entendemos que se puntúe e que se teña en conta o tipo de letra, o tipo de formato do proxecto. Non entendemos porque creemos que hai temas máis importantes para valorar que esos requisitos. Ademais, os técnicos municipales teñen a mesma formación que os técnicos de diputación. Un técnico de diputación pode pedir, requerir máis información, algún certificado a maiores, pero que non se pode poñer en cuestión é un proxecto técnico realizado por outro técnico de similar titulación. Iso que non están de acordo moitos técnicos municipales e que están protestando e queren trasladar esa protesta, pois, en este caso, a este pleno, por mediación desta moción. Xa son 4 os alcaldes que foron ao xulgado, porque saben e ven que hai indicios de que pode haber unha presunta corrupción na Diputación de Pontevedra. Porque isto non é normal. Eu sei que non lles interesa que se fale disto. Eu entendo que non, ustedes non queren falar disto, pero aquí o que se ve é que a maioría dos fondos, os dous plans que vostedes sacaron da chistera, benefician aos partidos do BNG e ao Partido Socialista. E nós non vamos a quedar calados e traeremos cantas veces seja necesario mocións a este pleno para que se debata este asunto. O que pasa é que ser valentes. Ustedes, se non aproban esta moción, xa están creando a sospeita sobre vostedes mesmos. Mire, a min en Cambados me trouxo o novo equipo de goberno, me trouxo unha comisión de investigación. Bueno, pois, eu aproveina, señor Mosquera. Eu aproveina, dixen que sí, porque non tiña nada que ocultar, porque durmo tranquilo todas as noites, pero vostede ahora non, vostede ahora xa está de volta e media, xa ven aquí con refráns, parece que ven de abuelo a darnos consellos a todos. Mira unha cousa, isto, hai 20 anos, vostede montaría un follón no pleno da Deputación. Ustede ven vacilando a veces aquí aos diputados do PP, dicindo que se desayunamos guindillas. Vostede, se isto pasai 20 anos, cando usted estaba na oposición, usted hubiera desayunado chinchetas hubiera desayunado. Pero que pase que ahora está cómodo no goberno de comparsa do Partido Socialista de Vigo, está moi cómodo, usted está entretenido co plan Revitaliza, un pozo sin fondo de cartos, un pozo sin fondo, e cada vez os datos medioambientales son peores na provincia de Pontevedra, e van 3 anos e medio, Esta legislatura xa se acaba, Que fixeron vostedes en 3 anos e medio? Sí, acabar co parque de Diputación, claro que sí, o parque. O Patronato Rías Baixas existe todavía, pero existe hoxendía o Patronato Rías Baixas, por exemplo. É un escándalo. O que pasa é que están traindo para aquí o modelo de Vigo, ese modelo de Vigo onde entraban facturas de 500.000 de euros sin procedimento,
ese modelo de Vigo donde se pactan cheques infinitos para Vigo, ¿verdad? Ese modelo de Vigo donde hay accidentes con personas dañadas, con un accidente importantísimo y no dan a cara, que se esconden. Nos non temos nada que ocultar. E se vostedes non tiveran nada que ocultar, vostedes creaban esta comisión de investigación. Porque queremos escoitar, os alcaldes queren escoitar, aos técnicos e aos políticos que den as explicacións necesarias. E que se aclare todo isto. Porque a maioría deses dous plans que sacaron da chistera, porque xa non lle convencía o plan Concellos, que era equitativo para todos, non lle convencía e sacaron estes dous plans da chistera para favorecer aos seus. Isto é increíble, increíble. Rematou o seu tempo. Someto, como non hai petición de palabras, someto a moción do grupo. Señor secretario, son eu quen dá as palabras. Llevo... No se debate, no viña a crear transparencia, yo, o diálogo, pero no se va a debatir. Va a seguir chillando. Y que si no me da palabra, no me chies, no pago al favor. Si tengo otro turno de palabra, no puedo dar. A ver, ¿quiere, me deis a que yo explique? Pero me deis a que yo explique. Non me obrigue a votalo do pleno. Non me obrigue. Por que? Polo mesmo que o señor Bas votou onte a señora Rivas. Polo mesmo. Por non respetar o turno de palabra e as capacidades que ten para dirixir a presidenta. Señora Aragunde, me permite que lle conteste. Mire, en primeiro lugar, eu lle pediría que non chille nin de golpes. Porque isto é o pleno da Deputación de Pontevedra. Un órgano democrático. Son mentes que non ten argumentos, da golpes. Mire, lle vou a contar. Lle vou a explicar, porque vostede quere que lle explique, ou non quere que lle explique, sí. Ben, porque como vostede quere que lle explique, lle vou a explicar. Mire, cando un presenta unha moción, é o dono da moción e a defende. Cando non hai debate, cando non piden os grupos de oposición a vostede que presenta a proposta que súa, que é o poñente da proposta, non hai debate, non hai posibilidade de réplica nin contrarréplica, porque non hai nada que replicar, porque está a súa moción e ninguén intervén. E logo, eu aplico o que di o reglamento exclusivamente, non solamente o ROF, sino tamén o noso reglamento, que tamén yo vou a ler, O noso reglamento di, proclamado o acordo, os grupos ou deputados non adscritos que non houberan intervido no debate ou que tras este tiveran mudado o sentido do seu voto, poderán solicitar, dado presidenta a presidenta, unha quenda de explicación de voto que poderá ser autorizado por tempo máximo de 2 minutos. Que estou facendo? Aplicando o reglamento e a lei. O reglamento e a lei. Señora Aragunde, vostede presentou unha moción. Ningún grupo quere intervir, non hai ni réplica, nin contrarréplica, hai votación. E se logo algún grupo me pide explicación de voto, lle daré o tempo por 2 minutos, como di o ROF e o noso reglamento. E, polo tanto, cumprimento da lei. Votos a favor de a moción do grupo... A seguinte vez que vostede tome a palabra sin tela, lle vou a pedir que abandone o pleno. Con moito cariño, Lle vou a pedir con todo o cariño, pero lle vou a pedir. Moción do grupo, sometemos a votación o punto 1.15 da orden do día. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Queda rexeitada por 14 votos en contra, 11 a favor... e unha abstención. Sí, señor Fon, dígame. Si queremos explicar el voto nuevamente, nuestro voto en contra,
porque nuevamente no vamos a entrar en el fondo de lo que se plantea y porque ahora con más argumentos no vamos a participar en el juego de calumnias, mentiras y falsedades. Da orden do día, moción do Grupo Provincial do Partido Popular, instando a Deputación a apoiar e colaborar coa Comisión de Investigación creada no Parlamento de Galicia sobre o accidente acontecido no Festival O Marisquiño en Vigo. Ten a palabra o Partido Popular. Gracias, presidenta. Estamos aquí en el pleno de la Diputación de Pontevedra, donde están representados todos los pontevedreses. Y, en primer lugar, yo quiero ratificar el respeto absoluto que tiene el Partido Popular por este pleno, el respeto absoluto que tiene el Partido Popular por el sitio donde se debe, donde la democracia dice que se deben de debatir las cuestiones que le interesan a todos los pontevedreses y a todas las pontevedresas. Es realmente sonrojante la manipulación de las instituciones a las que llega el Partido Socialista para intentar evitar y evadir un debate porque no hay argumentos. Y en este caso hemos presentado una nueva moción y no sé si también quedarán calados, mudo, este Gobierno provincial ante esta moción, porque no le estarían faltando el respeto no solamente a todos los pontevedreses, como le están faltando con sus últimas intervenciones, despreciando la democracia y despreciando a otros grupos que opinan distinto, sino que le estarían faltando el respeto a los 467 heridos de un terrible accidente que tuvo lugar en Vigo el pasado 12 de agosto, a ellos y a todas sus familias. Porque, desgraciadamente, en el Marisquiño, el pasado 12 de agosto, hubo un, insisto, terrible accidente. Un terrible accidente que podía haber costado vidas, porque se hundió parte de un paseo de la ciudad de Vigo. Podía haber costado vidas gracias a Dios, no las costó, pero costó sí 467 heridos. 467 heridos que además prácticamente en su totalidad son jóvenes, son chicos y chicas que iban a un concierto y que no se imaginaban siquiera el infierno que iban a tener que vivir en esa noche. Y no se imaginaban que iban a tener ese infierno que vivir ni ellos, ni sus padres, ni sus familias que dejaron a esos jóvenes en el concierto tranquilos pensando que estaban en plenas condiciones de seguridad. Desgraciadamente, como digo, ese paseo se hundió. Y ahora es cuando toca el investigar qué es lo que ocurrió y que llevó al hundimiento de ese paseo. Por supuesto, hay en marcha una investigación judicial que deberá determinar las responsabilidades jurídicas de ese derrumbe que provocó, insisto, a esas 467 personas a las que, desde luego, desde aquí, desde este pleno, quiero mandarle todo nuestro cariño, como ya lo hemos hecho desde el pleno del Concello de Vigo y desde el pleno del Parlamento de Galicia. Y también, además de esas responsabilidades jurídicas, hay que delimitar las responsabilidades políticas. Y esas responsabilidades políticas se están y se van a dirimir en el Parlamento de Galicia. Se van a dirimir en el Parlamento de Galicia, en primer lugar, porque no se han podido dirimir en el Pleno del Concello de Vigo. Porque aplicando el mismo criterio y el mismo respeto por la democracia que ahora el Gobierno provincial nos está demostrando con su silencio culpable en todas las mociones que presenta el Partido Popular, pues vetaron una comisión de investigación en el Concello de Vigo. Y por eso, en este momento, hay abierta una comisión de investigación en el Parlamento de Galicia. Una comisión de investigación que no ha pedido el Partido Popular, que no ha pedido el Partido Popular, sino que fue pedida por Marea y fue pedida por el Bloque Nacionalista Galego, que hasta donde parece cogobierna la Diputación de Pontevedra y está representada aquí en el Pleno de la Diputación Provincial. Insisto, pedida por dos grupos políticos, no por el Partido Popular, que finalmente salió adelante por la abstención del Partido Popular. Pero, insisto, los iniciadores de esa comisión de investigación fueron el Bloque Nacionalista Galego y Marea. No son palabras mías las que dicen que no solamente hay que depurar responsabilidades jurídicas, sino también las responsabilidades políticas. También me remito a las palabras que, por ejemplo, decía la diputada Ana Pontón
en el Parlamento de Galicia para justificar esa comisión de investigación. Por supuesto, estamos completamente a favor de que se depuren responsabilidades, no solamente jurídicas, sino políticas. Porque aquí hay responsabilidades políticas que hay que dirimir. Porque, sobre todo, los 467 heridos y sus familias tienen derecho a saber la verdad. Los 467 heridos y sus familias tienen derecho a conocer qué sucedió el pasado 12 de agosto. ¿Por qué se hundió parte de un paseo en Vigo? ¿Qué es lo que hicieron las autoridades para evitar que ese paseo se hundiera? ¿Qué es lo que hicieron para intentar evitar que un concierto, que la autorización de un concierto tuviera como consecuencia ese hundimiento? Y por eso llevamos aquí la petición de apoyo unánime de este pleno, de esta corporación, a los trabajos de la comisión de investigación, porque lo merecen los 467 heridos y lo merecen sus familias. Espero que este gobierno provincial, que el Partido Socialista, del que ya nos... Remato. Grazas, presidenta. Con toda brevidade. Nos estamos totalmente a favor desta comisión no parlamentiño. Enrique López Veiga non foi nomeado por sorteo precisamente e ten moito que explicar sobre este asunto. Non obstante, a información que pode achegar esta institución vai ser bastante breve e, dende logo, dai non vai sair responsabilidade política alguna, porque non hai. A comisión xa está en marcha, cousa que nos satisface. E parece un pouco insulso apoiar isto, mas por nós non vai quedar. Igual, o que sí que facía falta é un pouco máis de coordinación entre o Grupo Provincial e o Grupo Parlamentario do Partido Popular, porque gustaríanos saber o motivo da abstención en Santiago e o fervor que amosa o Partido Popular, pero eso sí, noutras administracións. Moitas gracias. Gracias. Señora Muñoz, quere pedir 3 minutos para intervenir? Señor. Non, a señora Muñoz sabe defendérsela perfectamente, intervir. Por certo, as mulleres todas sabemos. Ten a palabra, señora Muñoz. Gracias, presidenta. Desde logo, desde logo bochornoso ver el silencio de este Gobierno provincial, el silencio de los partidos, el Partido Socialista, como decía antes, cuando se me acabó el tiempo, ya no se espera nada en Vigo, pero también del Bloque Nacionalista Galego, que, como decía mi compañera, es una auténtica comparsa del Partido Socialista de Vigo. Debe ser que no les dejan hablar, señores del Bloque Nacionalista Galego, y que van ustedes en contra incluso de su propio partido. Ustedes verán. Desde luego, yo creo que la coherencia es lo más importante que tiene uno. Pero quizá su silencio, ese silencio sospechoso que tienen en el día de hoy, es para que no se hable también de que la Diputación de Pontevedra evidentemente subvencionó ese festival con 181.000 euros, que la presidenta de la Diputación no se perdió una foto para el anunciar el Festival del Marisquiño, que desde la Diputación de Pontevedra se sacó mucho pecho con ese festival, lo que me parece bien porque es un festival que potencia a Vigo y potencia a la provincia, pero cuando se produjo el accidente silencio absoluto por parte de la Diputación de Pontevedra. Casi querían multiplicarse por cero, que nos olvidáramos que estaban ustedes ahí impulsando, coordinando y codirigiendo la organización del Festival del Marisquiño. ¿Saben ustedes por lo que estaba preocupada la presidenta de la Diputación y ustedes del Gobierno provincial? Pues mire, una imagen vale más que mil palabras. Este es el muelle derrumbado y este es el cartel de la Diputación de Pontevedra anunciando y publicitando su participación. Este es en el momento en que el accidente se produjo. 5 minutos después de llegar la presidenta de la Diputación al accidente, este así quedó, desaparecido el cartel de la Diputación de Pontevedra. Eso es lo único que a ustedes les interesaba. Cuando el Marisquiño ya no les servía para hacer publicidad y propaganda, desapareció el cartel de la Diputación de Pontevedra. A eso es a lo que ustedes respetan las 467 personas que fueron heridas ese día y a sus familias. Y ese silencio en sus intervenciones, esa negativa a debatir, ¿de qué se esconden? ¿De qué tienen miedo? Estamos en una democracia. Podemos debatir de todo. Esa es la democracia y esa es la grandeza de la democracia. La soberbia, la altanería, el creer que no hay que dar explicaciones, es otra cosa, es de otra época. Desgraciadamente,
esa es la forma de actuar que está ya impuesta en la ciudad de Vigo y que parece que se quiere trasladar a la Diputación de Pontevedra. Nosotros no tenemos nada que ocultar, no tenemos absolutamente nada que ocultar. Queremos dar todas las explicaciones. Todos los miembros del Partido Popular han mostrado abiertamente su colaboración para participar y para dar toda la información en esa comisión de investigación y, por supuesto, también en la vía judicial. Y lo que es una verdadera pena es que ustedes tengan tan poca estima nuestro sistema democrático y nuestras instituciones. Muchas gracias. ¿Da orden do día? ¿Votos en contra? Queda rexeitado por 14 votos en contra e 12 a favor. Simplemente quería unha cousa que antes se plantexou, que me parece que é moi importante que explicarlle ao señor Aragunde que o patronato Rías Baixas non existe porque o señor Louzán fixo que desaparecera tomado neste pleno a decisión de que non houbera patronato Rías Baixas. Dende o ano 2014 non hai patronato Rías Baixas. Teño a palabra, señor Mosquera. Gracias, señora presidenta. Precisamente porque temos un respeto exquisito polo pleno, non queremos que se convirta nunha pelexa de taberna. E por iso non entramos en estas provocacións. Moi pouca fe, só un comentario, moi pouca fe deben ter no seu grupo parlamentario, no Parlamento de Galicia, cando para este tema, pero non para a sanidade, por exemplo, as comisións que hai no Parlamento de Galicia, piden axuda. Mire, as guerras que teñen outros lados, resolvan outros lados, se queren vir aquí a provocar, non van a topar resposta. Por iso votamos en contra. Sí, gracias, presidenta. Quero novamente explicar nuestro voto en contra. Y es porque también en esta moción no vamos a entrar en el fondo que se plantea. Y anteriormente decía que no vamos a participar en este juego de calumnias, mentiras y falsedades. Y ahora añado de insultos. Siento vergüenza ajena por la utilización que se hace. Señor Fong, no llevo a dar palabra porque usted explicó o seu voto. Me parece que está perfectamente explicado. Sí que como presidenta da Deputación, por alusión, sé porque podo intervir cando considere, lle direi ao Partido Popular que esta Deputación vai a seguir subvencionando sempre o marisqueño e que se sinte moi orgullosa. Ben, pasamos ao punto 17, non hai asuntos fora do día. Na parte de control, no punto 18, dar conta do informe de intervención do período medio de pago a proveedores correspondente ao mes de setembro de 2018. Algúnha observación? Queda dada conta. No punto 19, dar conta do informe de intervención relativo ao cumprimento durante o terceiro trimestre do 18 dos prazos de pago de obrigas en relación co disposto na Lei 3/2004 de 29 de decembro, pola que se establece medidas de loita contra a morosidade nas operacións comerciais. Observacións? Queda enterado. Dar conta das resolucións presidenciais no punto 20. Algúnha observación? Queda enterado. No punto 21, rogos e preguntas. Señor Bas, dígame. Boas tardes. O día 26/9/2018, ao amparo dos artigos 4 e 51.1a da Lei 39/2015, o Concello de Redondela pediu acceso a un expediente, o expediente de Porense. Posteriormente, no Pleno, fixen a pregunta de por que non se me daba acceso a ese expediente. Se me dixo que se me iba a dar. O día 4/10, volvemos a reiterar o acceso ao expediente. O día 18/10, volvemos a reiterar o acceso ao expediente. O 22/10, volvemos a reiterar o acceso ao expediente. E a día de hoxe, todavía non temos acceso ao expediente completo, como me ampara eses artigos da lei. Por que Redondela non ten acceso ao expediente? Estaremos por escrito, señor Vaz. Señor Rodríguez Dávila, ten vostede a palabra. Sí, gracias, presidenta. Bos días.
Quero presentar un rogo ante esta corporación municipal dirixido en este caso a señora presidenta. En primeiro lugar, porque non queremos que se siga escondendo vostede detrás da súa responsabilidade e tamén de saltarse a obligación legal que ten. En segundo lugar, porque non queremos... Señor Rodríguez Dávila, faga o rogo, aquí non pode facer unha intervención. Fágame o rogo, cale o rogo. Estou motivando o rogo. Non pode facer unha explicación, non. Ten que facer un rogo. Señor Vaz, yo volvo a repetir, non volva a interrumpir. Yo prego, Diga, señor Santiago, fágame o rogo. Fago yo o rogo e logo me deixa motivar o rogo. Fágame o rogo, cale o rogo. O rogo é que este grupo provincial lle solicita a señora presidenta que non se esconda e que vea a cara ante o Parlamento de Galicia e que vaya a explicar os orzamentos desta corporación e que non desprestixe a esta institución o feito de que non vaya. E, ademais, tamén queremos exixir ao grupo provincial do BNG que faga caso ao seu compañero diputado e concelleiro na Corporación de Pontevedra, que tamén exixe que a presidenta de Diputación vaya a dar explicación ao Parlamento de Galicia respecto dos orzamentos provinciais. Ben, nada máis. Moitas gracias. Tomamos conta dos seus dous rogos. Señor Moldes. Sí, moitas gracias. Presentamos fai uns meses a solicitud o acceso ao expediente do campo de fútbol de Silleda. Vale, na tranquila. Fai uns meses presentamos unha solicitude para acceder ao expediente do campo de fútbol de Silleda, cando poida, se pode ser que nos deixen acceder a ese expediente.